amañá no mércores, onde faremos sobre todo actividades culturais tamén relacionadas con Troido. Horario será de 10 a 1:30 e teremos tamén servicio de gardería de 9 a 10 e de 1:30 a 2. Xa para rematar, a tope na ponte, esta vez tamén relacionado co Entroido, nas tardes do luns e do mércores, aquí na Asociación Xuvenil Amencer, a partir das 5 da tarde, onde teremos actividades de todo tipo, lúdicas, culturais, deportivas e todo o que os podades imaginar relacionado co Entroido.